Lembrades vos se como a min, aínda que xa pasara desde idade de ver mangas e de ver debuxos animados, o Shin-chan, sobre todo Shin-chan en galego, porque non hai... Shin-chan noutros idiomas, noutras linguas non existe, só existe o Shin-chan en galego, nese opening maravilloso, que cantaba aquelo de... Come on baby, come on baby, os pementos que nos xodan. Eu decía, non! Os pementos non dan nosso Shin-chan. E aí te de la conta, mirade, das cinco marcas de calidade, de unha DOP e de 4 IGPs, teño 4. Vou disfrutar dunha pementada sideral. Se queredes coñecer acerca de todos eles, sabedes o que tedes que facer. Dadelle porque comezamos! Benvida xente a un novo clip e un novo vídeo de Cociñando Conciencia. Esta que é a receita número 23 Saba, receita da canle, na que imos darlle unha homenaxe, a homenaxe que me dou dar eu tamén, porque me gustan os pementos, como decía na intro, a estes maravillosos pementos que temos no país, que teñen estas marcas de calidade, estes selos de calidade, estas DOPs, estas ICPs, que permiten diferenciar o noso produto como marca Galicia Calidade, aló polo mundo adiante, e que tanto traballo lle dan a xente de control de calidade diferencial dentro do Agacal Agora, antes Ingacal, ali en Sergude, en Boqueixón, no concello de Boqueixón da provincia da Coruña, no Pazo de Quián, que leva a cabo contra a certificación destes pementos dos que vou falar, pero tamén de outros produtos galegos como Pataca de Galicia, Gregos de Galicia, o pan de Cea, que tamén é unha ICP, a nova ICP do pan galego, a ICP das favas de Lourenzá, despois teñen tamén algunhas ICPs de viños, despois están os consellos reguladores aparte, cada un dos viños, Rías Baixas, Ribeiro, Ribeira Sacra, tamén os consellos reguladores que tamén están preto do Pazo de Quián, pero que levan a cabo a súa propia certificación, como son os queixo de Arzúa, o queixo de Tetilla, o Arzúa Ulloa, o do San Simón da Costa, e despois a Mel, a ICP Mel de Galicia, e as aguardentes e o licor café, organismo de control e certificación do que gardo moito cariño, un recordo moi agarimoso, porque fun bolseira durante a época de verán, estes meses de xullo ata outubro, que é a época na que, por iso, falo dos pementos, onde maior produción e comercialización dos pementos ocorre, ten lugar, e onde neste mes de agosto, e por iso o vídeo fago no mes de agosto, se celebrarían, se non fora por culpa da pandemia, as festas de exaltación e degustación gastronómicas, algunhas ata de interese turístico, de moitos destes pementos. No caso do pemento do Couto sería no mes de xullo, pero no resto nos de Herbón sería o primeiro sábado de agosto, o de Arnoia acho que é o primeiro domingo de agosto, e despois estaría o de Imbro e o de Mougán, que tamén serían agora entre mediados, finais de agosto. En homenaxe a todas estas festas que xa non se farán como en anos anteriores, este maravilloso produto do que gardo recordos tanto laborais como persoais e polo gusto o gusto personal que teño deles, pois vai dedicado este vídeo. Así como resumo de comezo, porque iremos falando de DOPs, de ICPs, deixo vos así un pequeno resumo do que é unha DOP e unha ICP, as diferenzas que hai, e os selos ou os logotipos europeos, porque todos estes produtos, unha vez que se decide que vai a ampararse ou guardarse baixo ese marca ou selo de garantía da DOP e ICP, pasan a formar un prego de condicións onde se van a dispor todas as características tanto que definen o produto como a outras históricas ou relativas a denominación de orixe ou a indicación de orixe, serán elevadas á Comisión Europea dentro da
da Unión Europea para disporse legalmente e poder comercializarse, como logo veredes, en cada unha das formas de comercialización destes produtos, así como a outros. Ben, unha DOP é unha denominación de orixe protexida, é unha marca de calidade, un selo de garantía de que o produto que ampara pois garda unha serie de características ben selladas a esa área ou rexión xeográfica delimitada por unha serie de factores humanos ou unha serie de factores ambientais ben sellados tamén a ela. E todos os procesos de procesamento dende que se semea, recolle e se comercializa ata que chega ao distribuidor teñen lugar nesa área ou rexión delimitada. No caso da IXP, da Indicación Xeográfica Protexida, estamos a falar de produtos que se amparan baixo esa selo ou marca de garantía que teñen unha reputación, unhas características ben selladas a esa área ou rexión xeográfica delimitada ou determinada, pero non teñen por que todos os procesos do procedemento dende que se semea, colleita, distribúe e chega ao consumidor ter lugar ou estar ben selladas esa área ou rexión xeográfica limitada. Soamente con que unha delas teña ben sellamento xa podería considerarse unha ISP. E logo estarían as ETGs, que son as especialidades tradicionais garantidas, que son as que protexen non o produto alimenticio, senón a receita ou o procedemento ou forma de elaborar ese alimento. Agora mesmo, no que é o ARCAL ou dentro da marca Galicia Calidade, non existe ningunha ETG como tal, só existe a nivel nacional, a máis coñecida é a do xamón curado, o xamón serrano, deixo-vos tamén como curiosidade, pero quen sabe no futuro se as chulas, o polvo a mugardesa ou o carneiro aspecto non pode ser un ETG, non? Pois aí o deixamos. Ben, vayamos entón ao repaso a cada un dos pementos. Comezamos polo máis coñecido. Lembrade, Green Hot Chili Peppers from Herbón, non Padrón. Ben, pois aí, aquí temos a saca da pementeira que poñamos a distribuidora máis coñecida e outras. Un saúdo para a familia Magariños, que tamén é envasadora e distribuidora de pementos de Herbón, da DOP. E vedes que para que se comercialice debe ter o logo, o selo europeo da DOP, vedes que é vermello, logo o selo de buxo propio da DOP, neste caso de Herbón, propio característico, e o máis importante de cara ao ARCAL é a forma de seguir a trazabilidade, a seguridade alimentaria, todas estas cuestións tan importantes na industria alimentaria, que é a contraetiqueta. Sempre tedes que fixarvos que se comercialice con eses tres signos, ou logos, ou selos. O europeo da DOP neste caso, o propio da DOP ou da IXP, e por suposto, o máis importante, a contraetiqueta, esa pegatina, ese selo, con o debuxiño normalmente da denominación de orixe protexida, é unha codificación alfanumérica con números e letras que controla, aporta e dá o órgano de certificación do ARCAL ás empresas distribuidoras como mecanismo de control e de certificación. Que dice do pemento de Herbón? Pois moitas cousas do pemento de Herbón. O pemento de Herbón cultívase fundamentalmente en dúas rexións, na área na provincia da Coruña, nos concellos de Padrón, onde está a parroquia de Herbón, pero tamén en Dodro, Rois e Valga. E no caso, por ser limítrofes os concellos, na área de Pontevedra, na provincia de Pontevedra, no concello de Ponte Cesures. Só os pementos que se cultiven estas rexións poden ser amparados baixo esa DOP. Esa DOP ten orixe, igual que o do Couto tamén, e a de Mougán, na traída dende México de pementos da rexión de Tabasco. Todos os pementos, ainda que son ecotipos cada un coas súas características genéticas da planta diferentes, determinadas polas condicións ambientais de cada zona e por como se foi traballando ese cultivo desas plantas, pertencen ao xénero capsaicida.
Pero capsaicin un annum, aquí vos lo deixo en baixo o nome, que veremos as diferencias. No caso do derbón, como vos dicía, ou dicíavos, diferenzase por eso de que din de que uns pican e outros non. O feito de que pique débese fundamentalmente á presenza dun alcaloide, que é un composto que ten que produce a planta nunhas condicións determinadas, definidas ou ben pola xenómica da planta, polas características xenéticas da propia planta, como polas condicións ambientais, tanto de temperatura, a máis calor, a máis temperatura, a planta, como modo defensivo, desenvólvese máis e produce máis capsaicina. No caso da humidade, se chove pouco, se rega pouco a planta ou a terra non está mollada o suficiente, a planta como método defensivo tamén produce moita máis capsaicina, pero tamén dependerá da composición do solo, de como se fertilice, do estado de maduración no que se recolla o pemento. Só se recoller na etapa de maduración precoz ou inmaduro, porque se a recollemos cando está vermello, que é cando xa se dispón para secar ou ter as sementes para a seguinte colleita, os niveis de capsaicina alonde estarían, xa estarían super concentrados. Daí o de uns pican e outros non. E a capsaicina concéntrase sobre todo na placenta, que é esta rexión branca central onde se atopan as sementes do pemento, pero tamén supoño que algúns que comestes cando probades só a puntiña do pemento, sabedes que empeza a arder, que empeza a picar, nestas nervaturas ou zonas surcos brancos que tedes ao longo do pemento, non? Esta capsaicina provoca ese ardor, esa ardentía, esa punxencia que lle chaman, porque é unha sustancia que activa os nosos receptores, nociceptores da dor, e o noso cerebro recibe ese estímulo e envía unha sinal na nosa rexión oronasofaríxea para que libere calor, nos sintamos ese ardor, esa punxencia. E a intensidade desa ardor ou desa punxencia pode medirse dentro dunhas unidades que se chaman SHU ou dentro da escala de Scoville, que determina esa intensidade desa punxencia. No caso do pemento de Herbón, as unidades só chegan ata as 5000, as 5000 SHU. Se nos imos aos mexicanos, que sabemos todos que para eles picoso é cando xa chegan os niveles de ardor e de punxencia que a boca é un inferno total, ou así, ou pemento habanero, ten 350.000 SHUs. Non é o que fai chorar, nin ainda hai pementos que teñen maiores valores de SHU, e logo estaría como un pouco intermedio a cayena ou esa pementa que temos en graíños vermella, que teria unhas niveis de punxencia ou unhas unidades SHU de ata 50.000. Para que vexades que, aínda que nos arda a boca, co pemento de Herbón son só 5.000 SHUs. E como podemos evitar que nos pique ou nos arda o pemento? Se ides, agora non é máis difícil polo tema da pandemia, pero se podedes ou tedes a ocasión de poder ir a un este pemento, así como os outros, sementase ou cultívase tanto no ar libre como baixo invernadoiros. Se lle preguntades ás pementeiras, digo pementeiras en femenino porque son as mayoritarias, son as que máis recollen e sementan os... De feito, a presidenta da DOP antigamente era un home, un saúdo ao señor Torreira, que era moi simpático, moi agradable. A día de hoxe, a presidenta do Consello Regulador é unha muller, que de feito é unha das propietarias da pementeira. Pero bueno, que me vou por outros contos. Elas dirían vos xa, sen probalo, que cal sería o pemento que picaría. Sería aquel pemento que ten unha cor non moi brilante, que ten unha cor máis ben escura ou pouco intensa, que non é moi curvo,
Vedes? Este xa é máis reto, este xa ten un pouco a pinta de ser picante, que non é curto, o sea, que é longo, que máis ben longo. Ollo, que o pemento de Herbón ten como máximo 5 cm de longo, a pel moi finiña, vedelo, non é unha pel, non sei se se pode apreciar, como moito 1,5 mm. Como vedes aquí o caso, a relación carniña e semente se xa descompensada, tiña máis semente que carniña. Estes serían os que vos dirían elas que picarían, se quera probar, degustalos. Xa simplemente con que eu ora tocara aquí esta nervatura, xa sabería se mardera ou non. Hai outra xente que di que ten como un cheiro diferente. Non sei, eu sei que elas saben identificalo polo tema visual, pola forma, pola cata visual. Mais pementos picantes e que teñas máis probabilidade que che toque un pemento picante ou non na saca ou no pacote. Cando, por desgraza, nos toca un que nos pica, que podemos facer para quitar esa punxencia e ese ardor da boca? Como a capsaicina é un alcaloide oleoresinoso lipofílico, o que temos que facer é disolvelo en algo graxo. Normalmente, cando nos poñemos a comer un pemento, o que temos máis a man é un miolo de pan e aceite. Entón, o lle dades un grolo ao aceite, hai xente que fala de leite, o que pasa que eu acho que non é máis complexo ter a man, cando vamos comendo os pementos, leite. Digo, cando se facían as festas de degustación, de saltación, ao mellor na casa, cando os comes, sí que podes ter o leite máis preto. Ou queixo, un pedazo de queixo, ou, senón directamente, por acción de arrastre mecánico co miolo de pan, e, no mellor dos casos, ese miolo de pan mollalo no aceite e, por arrastre mecánico máis solución no aceite, acabas con esa punxencia e con ese ardentía ou ardor do pemento. Finalmente, dicirvos que a principal diferenza entre o pemento do Couto e o pemento de Herbón está no rabo ou no pedúnculo. Vedes que o pedúnculo do pemento de Herbón é curviño e ten unha longitude case tan larga ou longa como o pemento, non? E a sección é moito máis transversal. Se eu cortar agora con a faca, sería máis transversal, trapezoidal. No caso dos pementos do Couto, vedes que é un IXP, como un IXP ten o seu logo con o fondiño azul, o, vedes, o dibuxiño con o, bueno, o logo, o selo da IXP, e non podía faltar a nosa contraetiqueta. Vedes, todo o que se comercialice baixo estas marcas de garantía ou selos de garantía ten que cumprir con estes tres puntos. Ben, estes pementos do Couto son os que se cultivan na zona da comarca de Ferrol, incluindo Ares, Mugardos, Fene, Neda, hasta San Sadurniño. E son, pon aí os que non pican, porque se foron seleccionando, parece ser que aquí tamén hai unha relación cos monxes, os frades do mosteiro de San Martiño de Neda, que traían de invitado ao Padre Sarmiento, este ilustre que deu lugar ao que hoxendía o Instituto Padre Sarmiento de Estudos Galegos, que cando ia de convidado a ir a Neda, pois ao mosteiro de San Martiño, sempre lle tocaban os que picaban, os pementos que picaban. Entón os monxes pois foron indo seleccionando as plantas que tiñan os pementos con menor presencia de capsaicina, ata o punto de que hoxe, na súa vedela aí, na súa placenta, están prácticamente ausentes de calquer acúmulo ou concentración de capsaicina, por iso son moito máis doces en sabor, e tamén acho que ten que ver con que a súa carniña tamén sexa moito máis zumenta, non? Como máis cartilaginosa, como máis saborosa, non? E despois vedes que é moito máis longo, chega ata 8 cm, o ápice ou o cuíño, aquí vedes que é moito máis picudo, neste caso o mellor non foi máis axeitado, pero é moito máis picudo, nos de Herbón sería máis arredondadiño, máis fundido, ainda que este tampouco sexa o mellor exemplo. Ten tamén 3 ou 4 cantos, lóculos, a sección transversal, vedela, é moito máis redonda,
a diferencia do trapezoidal do outro, aquí poden se ver os septos ou os cantos perfectamente coas nervaturas, e o máis importante vedes que é o rabiño ou o pedúnculo, que é máis recto e moito máis pequeniño, non? Esa é a principal diferencia, e tamén a cor que é moito menos intensa, brilante, non? É un verde moito menos intenso e brilante, non? Ben, outra ICP coñecida, o pemento de Arnoia. Onde deixei? Aquí. Perdoade, que non a topaba. Que este vendes así con a saquiña de malla, ten solto o sistema. Vedes outra vez o selo do logotipo, selo logotipo europeo da IGP. Polo outro lado temos o dibuxiño do pemento de Arnoia con o seu código alfanumérico para control, certificación que estamos mercando, é Arnoia Total. Vedes que xa un pemento que ten unha forma xa moito máis longo, xa son máis de 10 cm de tamaño, é unha forma moito máis cónica, a carne é moito máis grosa, tamén pesa máis, este é de medio quilo o saco, son pequeniños, pero poden chegar a pesar até 100 gramos cada un. Vedes que a cor é unha cor verde intensa, brilante, cultívase sobre todo nesa rexión de Ourense de Arnoia, nos vales do río Arnoia e do río Miño, que lle dan pues, as características de ecotipo propias deste microclima e das características xenéticas do pemento, que ao igual que o pemento do Couto está é un pemento doce, libre de toda concentración ou presenza de capsaicina. Doce, moi agradable, a textura come sobre todo fritos, moi axeitada. E logo viría tamén de Ourense, o único que teño a nivel presencial, xentes de Guntín de Lugo, sen pementos de Mougán, queremos catalos, o que atopei de puro azar, pemento do Imbra, e vedelo o dibuxiño do pemento do Imbra, o logotipo azul de IGP europeo, e por suposto, como non podía ser de outra maneira, tedes aí a contraetiqueta que nos garantiza que isto é un produto con certificación. Aquí xa o pemento é distinto da Arnoia, vedes que o pemento ten un ápice que non é redondiño como no outro caso, aquí xa é moito máis picudo, é moito máis longo, case 15-20 cm, máis pesado, chega a pesar ata 200 gramos, naquela sección no de Arnoia, non me lo dixen, a sección é máis trapezoidal, neste a sección no de Imbra é máis redonda, cómense asados, ao igual que os do Imbra, se deixan madurar na planta vermellos, empréganse para facer conservas, a verdade é que a xente de Imbra, da comarca de Verín, de Monterrey, de Ríos, de toda esta zona, debe de estar ben agradecida a que todas as técnicas de cultivo e de desenrolo pois dar lugar a un pemento tan rico, tan sabroso, porque a verdade é que ten un olor moi intenso e un sabor moi agradecido. Non xa, mirad, xa comemos un bocacho deles, non podemos resistirnos. Son a verdade que moi ricos, nos comemos os asados rexeados, deliciosos, simplemente deliciosos. E logo faltaríamos de Mougán, que son pementos da rexión de Guntín, de Lugo, que son un verde un pouco máis intenso, máis oscuro que os do Couto. Tamén son grandiños, como os do Couto, só que teñen máis curvatura. Aí poderíamos dicir que parecense aos de Herbón, só que son un poquinho máis grandes. E non chegan a ser como os de Herbón,
porque non teñen tanta cantidad de capsaicina, pero sí que poden ter algún puntiño de picante. Son un pouco, a carniña tamén é máis zumenta, máis semicartilaxinoso, e todo iso se debe a que en cada unha destas rexións, polas características dos ríos, polos que son os vales dos ríos, polos que son, no caso da Arnoia, temos o río Miño e o río Arnoia, e no caso do de Oímbra tamén está o río Támega, e demais, pois esas condicións deses vales, esses microclimas, favorecen que teñamos estes pementos tan variados na súa cata, que por desgraza pois quedou un modo mougán por probar. Algún día atopareino ou irei a degustalo e poderei probalo, e así xa terei degustados as 5 variedades de pemento con selo de garantía, selo de calidade de Galicia. E ata aquí o vídeo por hoxe. Agardo que gustarades del, e que aproveitarades para mercar, se tedes a oportunidade. O que máis atopade son o do Couto e a Pementeira. Eu atopei o do Imbra de casualidade. Os da Arnoia tedelos tamén en grandes superficies. Que os de vostedes, porque son riquísimos do xeito que sexa, cun bo aceite. Xa sabedes, se vos toca algún picante de herbón, como facer para evitalo. O gallá, poidéramos disfrutar das festas de degustación e comelos en compañía todos, disfrutando pois dunha cunca de viño, de auga ou do que fora, é un bo prato de pementos co seu pan de broa ou pan de trigo ou de mestura ou do que queirades, pan galego sempre ou pan de ceo ou do que queirades, que tamén estarían de celebración a comezos de xullo. En fin, grazas a Gacal por todo o coñecemento, por levarme por este camiño da cociña, dos alimentos, abrirme ese futuro profesional, e ata aquí. Grazas tamén a vos, obrigada por chegar ata aquí, polo cariño, polo apoio a Canle. Seguiremos afondando nas receitas, nos produtos, nas reaccións da nosa Galiza, dos nosos fogós, das nosas cociñas, en vindeiros episodios. Así que deixo-vos con un pouquiño de o final do opening de Sinchan, porque reflexa un pouco o como que me sinto un pouquinho identificada. E nada, vémonos no seguinte vídeo, así que deixo-vos con Sinchan. Adeus. Que medo ten a xente cando me ve de repente, non se vai tapar ninguén. Se quedas comigo, imolo pasar moi ben, verás que eu son especial.